Bo día a todas e todos, benvidos a un novo coloquio dos que organizamos no Festival de Cans, ademais dos coloquios da Fundación AISGE matinais, pois bueno, temos outro tipo de coloquios que a idea é un pouco facer unha radiografía ao redor de aspectos do audiovisual que nos parecen interesantes. Pois mañán teremos ao redor de festivais e programadores e xente de outros festivais que estará aquí, ademais dos coloquios da ISGE, e hoxe pois temos a sorte de facer este coloquio adicado ao subtitulado, pero algo moi especial, e eu, a verdade é que como Alfonso Zarauza, que nos acompaña hoxe, e Pablo Romero Fresco, que está conectado aí, saben que eu son moi seguidor desde o principio de unha metodoloxía que a mí me parece revolucionaria para o audiovisual, para as linguas minoritarias, para a accesibilidade de persoas con discapacidade, que é o método no que investiga o profesor Pablo Romero Fresco, que está aquí. É a segunda vez, creo, que vamos a facer un coloquio e un encontro ao redor deste tema do subtitulado, e gustanos seguir facendo porque vemos que cada ano que o facemos non facemos o mesmo coloquio, sino que estamos avanzando. Creo que estamos edificando sobre a pedra que puxo aquí Pablo Romero, porque a min interesoume muitísimo a primeira vez que escoitei contar todo o proceso que sigue, e ese proceso, pois resulta que eu creo que, se non me equivoco, Pablo, é a primeira vez en Galicia que se vai aplicar nunha película desde o principio, con ONS. Sí, por suposto. Bueno, pois é un proceso pioneiro tamén. En Galicia este subtitulado sí, que se vai facer con ONS coa película de Alfonso Zarauza. Entonces, pois están aquí Alfonso e Pablo, e casi mellor o van a contar eles, pero eu pido un aplauso para eles en primeiro lugar por estar aquí. Eu sempre digo que mentres non vexo a Alfonso entrar por Cans, non empezo o Festival de Cans. Bueno, moitas gracias por vir aquí, a pesar das circunstancias. Eu creo que, ademais, é moi importante que este festival se siga facendo a pesar das condicións pandémicas nas que vivimos, porque penso que isto é algo que se vai construindo ano tras ano, e deixar de facelo un ano non quere decir que vai a quedar todo e esmorecer, pero sí é bo que teña esa trayectoria de tantos anos de impulso. Así que estou moi contento de que estes valientes atrevan a sacar este festival adiante a pesar destas incómodas condicións, pero que son necesarias. Dito isto, eu simplemente quero facer unha pequena introducción de como coñecín a Pablo a través de Alfonso, que sempre é un unificador de talentos e de personas, sempre está, somos moi amigos e sempre me está presentando a xente, me fala de xente que está creando por Galicia, desde Galicia ou polo mundo adiante, creadores galegos que están facendo cousas maravillosas. O tema deste subtitulado surdiu, eu coñecín a Pablo no ano 2015 nun festival, eu iba a un festival a India e despois tiña que outro festival na mesma semana en Londres, entón pasei unha semana en Londres e el era como se dedicaba a este tema do subtitulado, e recordo que me falara disto, e anos despois, eso foi no 2015, e no 2018 pois Pato díxome, oye, pois hai un rapaz que está na Universidade de Vigo que sabe moitísimo de subtítulos, e a mí fixome así como unha conexión neuronal e dixe, ostra, pois a ver se vai a ser este rapaz que eu coñecera en Londres, e efectivamente era o mesmo, e para min é algo crucial o tema dos subtítulos, porque eu ao longo dos meus filmes, por exemplo, Os Fenómenos foi a 35 festivais de todo o mundo, ao longo de 5 continentes. Eu non era consciente da importancia e o valor dos subtítulos, porque os subtítulos é como reciben os nosos filmes, que dá moito orgullo escutar a nosa lingua galega polo mundo adiante, en diferentes países, pero como eles perciben a peli a través dos subtítulos. E que pasa cos subtítulos? Que normalmente chegan no último proceso da película, cando xa non hai prácticamente cartos e non hai enerxía. Despois un filme é un proceso longo que pode durar 5 anos de financiación, preproducción, rodaxe, postproducción. A postproducción é moi tediosa, moi lenta, dura un ano, e cando xa tes todo rematado, de repente alguén te pregunta, bueno, e que pasa cos subtítulos? E normalmente eso o delegas a unha empresa, dis, bueno, pois e te desentendes, pero eu dime conta de cateime cando iba por los festivais que, por exemplo, nos meus filmes, nos Fenómenos, por exemplo, non se reían nunca en ningún país no mesmo sitio
que aquí en Galicia ou que en España. Eu decía, pero aquí pasa algo raro, por que se ríen de repente aquí? Era polo descuido dos subtítulos. Entón, neste filme en ONS, a través desta conexión que Pato conseguiu obrar entre Pablo e eu, e me conta de que eso é moi importante, que hai que cuidalo moitísimo, que é algo que non se debe de perder e que é un traballo extra que hai que estar moi enriba do tema dos subtítulos. E por enriba de todo, Pablo é un revolucionario desto a nivel mundial. Entón, deixo que explique un pouco como é a súa visión, porque é un visionario do tema dos subtítulos. Hola, oídesme? Sí. Alfonso, escoitaba máis ou menos, vale, seguín máis ou menos, déchesme paso agora, sí? Es que escoitaba máis ou menos. Sí. Vale, comento entón un poquinho. Escoitades, verdade? Escoitades ben? Sí, perfectamente. Vale, moi ben. Pois, bueno, moitas grazas tamén por convidarme, é un placer estar aquí, e con Alfonso tamén, alédome moito de ter traballado xa un poquinho con el. Un pouco, a nosa visión é a visión do outro lado, é dicir, a miña visión é máis que eu traballo cos traductores, que son xente que traballa pois, dun xeito moi aillado. Chega a película, como decía Alfonso, xa ao final, e ali pois, un ten que tomar unha serie de decisións. E canto máis miramos isto, eu tamén traballo na parte de creación, canto máis miramos isto, máis nos decatábamos de que hai unha serie de decisións que teñen que tomar os traductores para os que non están necesariamente preparados, para os que non os preparamos nós, porque son decisións de creación, e para os que están máis al lado do seu salario. É dicir, son cousas que teñen que ver e que afectan directamente a como se está vendo a película, a natureza da película. Se cambia moitas veces a natureza desa película no subtitulado, se recibe a película como se fora pues, diferente, sen que os directores o saiban. Entón, eso é o tema que nos queríamos atallar. E para iso o que pensamos é un modelo un poquinho máis integrado, que se chama cine accesible ou accessible filmmaking, que é a integración da accesibilidade e a traducción. Isto é importante, é dicir, tanto as versións que se fan accesibles para persoas xordas e cegas, como todas as versións traducidas, poden integrarse no proceso de postproducción, por exemplo. Pero eso se fai cun punto de colaboración entre os directores e a persoa que se encargue desas traduccións e versións accesibles. Iso que queríamos facer con Alfonso un pouco. E o que podemos falar hoxe, isto obviamente dá para moito, non? Porque estamos desenrolando todo este campo en tres áreas, que serían a área de investigación, a área da docencia e, por último, a área da práctica profesional. Entón, cada un ten as seus ramos, pois, cos seus libros, cos súas guías, cos súas colaboracións, xa vos falarei un poquinho ahora con Netflix, por exemplo, pero poñelo en práctica para nós era moi importante. Entón, estamos poñendo en práctica en diferentes lugares. Esta é a primeira vez que o facemos aquí en Galicia, coa peli de ONS. Entón, eso para nós era moi importante poder facelo así. O que podemos falar agora é un poquinho dun momento que vou pechar a porta, que se oyen berridos da nena. Un segundo, perdón. Perdóade. Se escoitades aínda, podemos falar un poquinho máis de como foi ese proceso en ONS, e logo que me gustaría mostrar-vos unha cousa que para min é importante, que sen ánimo de atacar, eu considero que o xeito de como se fan as películas ahora mesmo, un director ou unha directora está totalmente centrado na versión original desa película, totalmente centrado. Adican o seu tempo a iso, como decía Zarauza, durante un ano, os diferentes procesos e demais, pero chega un momento no que se abandona, é dicir, case, non é que se abandone, pero ao mesmo nivel de atención e de obsesión con esa peli non chega a esas versións traducidas accesibles. É unha mágoa, porque, por darvos un dato que temos, as películas dos últimos 20 anos, as películas máis taquilleras e tamén máis gañadoras de premios por o mundo adiante dos últimos 20 anos, o 50% da súa recaudación ven das versións traducidas e accesibles. E os cartos que se gastan nesas versións traducidas e accesibles é un 0,01 do orzamento das películas. Entón, hai moita marxe de mellora ali. Hai moito que se gaña coa traducción e as versións accesibles e moi pouca atención a esas versións. Entón, nós agora, cando estamos agora a formar a cineastas tamén nun curso que estamos dando, formamos cineastas na idea do filme global. É dicir, que o cineasta se responsabilice as cineastas de non somente a versión original, senón tamén de como vai chegar esa película a outros lugares. Entón, eso é xa como intentar abrir un pouco máis o abanico do que hai. E para iso, queríamos amosar hoxe
algúns clips que amosan que se non o coidamos, esas versións traducidas poden ser outra película. Poden ser tan diferentes que cheguen a ser unha película que non é a idea que nós tiñamos cando fixemos. Entón, eso é un pouco o que queremos amosarmos hoxe. Eu teño uns clips para amosarmos iso sobre o subtitulado e logo temos a experiencia de ONS, verdade, Zarauza? Isto é un pouco o que queremos facer. Perfecto. Sí? Sí, sí. Non sei se amosarvos primeiro unha serie de cousiñas básicas sobre isto do subtitulado, de como se ve, Zarauza, e logo aplicamos a ONS, te parece? Estupendo. Sí? Vale. Entón, eu teño, por exemplo, aquí un clip para que veixades. A ver, dade un segundiño e comparto a pantalla, vale? Un segundo. O que quería facervos ver aquí un pouco é a diferencia entre, primeiro, nos en investigación o que facemos é ver como literalmente os ollos dos espectadores ven unha película sen subtitulado primeiro. Entón, vou a compartir pantalla aquí agora, a ver se me decides se podedes ver e escoitar, vale? Un segundiño. Modelo. Compartir pantalla. A ver. Podedes ver isto? Este vídeo? Vale. Vamos a ver, nós o que facemos é investigación con unha máquina que se chama eye tracking, que son seguimento ocular, é dicir, os ollos, neste caso de 20 persoas, están sendo seguidos e proxectados aquí para ver como están eles vendo este vídeo, vale? Vale, se me seguides escoitando, entendo que se vistes isto, o que temos é un fenómeno que é o de sincronía atencional, é dicir, nós sabemos que podemos predecir cara onde máis ou menos vai mirando a xente, é dicir, nos centramos figuras centrais, figuras que se moven, nas caras, dentro da cara un poquinho máis nos ollos que na boca, cando chega un plano que tenga diferentes persoas, un plano grupal, é dicir, que non un primer plano dunha persoa, aí xa se divide máis a atención, temos que facer máis viaxe, entón, hai moita investigación detrás disto e moitos estudos que nos amosan máis ou menos como procesamos, como vamos vendo as imaxes. Isto resposta un poquinho ás preguntas que se fai un cineasta de como se me está vendo esta imaxe a min. Entón, cando eu, por exemplo, vou para atrás e amosamos isto, temos que ter en conta que en cada plano normalmente hai un 3-5% da pantalla que se está vendo en cada momento. O resto non se procesa. Se procesa un poquinho por visión lateral, pero case nada. Eso non quere decir que o resto non é importante, porque se non estivera ali, sí que chamaría a atención. Pero o que vemos sempre é un pouquiño. Entón, máis ou menos vamos vendo así. Nos fixamos no central e logo, só logo, cando temos todo iso ben collido, exploramos a pantalla ao redor. Claro, a pregunta aquí é, cando nos subtitulamos unha película, xa cambiamos todo ese patrón, porque estamos obrigando a ler unha serie de cousas con rapidez antes de que se marchen, logo pasamos a pantalla e cando exploramos a pantalla, cando exploramos o plano. Todo iso xa empeza a ser máis complicado. Entón, o que vou é interésame ver ou amosar como cambia a recepción da película cando hai subtítulos simplemente polo feito de haber subtítulos. Entón, me está cambiando simplemente como se recibe a peli ou cambia case a peli en sí. Entón, vou vos amosar outro exemplo. Se esperades un momentín que busco aquí agora que pasa cando vemos isto, cando vemos unha película subtitulada, que sería este exemplo. A ver se son capaz de amosarvos. A ver, non sei se agora podedes ver este vídeo. ¿Sí? Students. ¿Podedes ver ese vídeo? Hola, oídesme. Sí, podemos verlo. Vale, muy bien. And employees alike are impeded by a lack of access to spoken information in group settings. Deaf students can't hear the lecture. Vedes que neste caso, cando hai subtítulos, o procesamento visual é totalmente diferente. Falamos dun triángulo. Eu vexo a imaxe primeiro, baixo os subtítulos, leo case todas, non todas as palabras dos subtítulos, subo e me centro no que me podo centrar. Entón, aí o que vou facer é sempre, despois de ler, subir, ver sobre todo os puntos centrais da imaxe, pero témome que, a non ser que haxa moita pausa, non vou poder explorar esa imaxe. Hai moitas cousas que se me van a ir escapando. Entón, é un xeito diferente de ver a película que podería terse en conta. Entón,
o que quero amosarvos é, a ver se son capaz de amosarvos aquí, uns exemplos nos que se non temos en conta como estamos subtitulando a película, podemos chegar ao que chamamos ceguera por subtitulado, que é dicir, polo feito de ler subtítulos, non vemos a imaxe. Entón xa estamos procesando a película dun xeito diferente. Vamos a usar 3 casos antes de pasar o caso de ONS. A ver se podo compartir aquí o primeiro dos casos. Vamos a teño que ir pouco a pouco, entón comparto unha pequena presentación que estaría dentro de pouquiño nas vosas pantallas, creo. Espero que podades ver agora. Non sei se vedes unhas diapositivas, sí? Vedes este plano de un cartel? Sí, sí. Vale. Isto é un cartel que comenta, non? Que di unha muller riquiña e un vello gruñón viven aquí. Isto é un cartel que hai no xardín dunha persoa cega. Esta persoa cega non sabe que está isto no seu xardín, é unha persoa cega sobre a cal eu fixen un documental. No momento de amosar este plano, neste documental que eu fixen, eu amosei este plano, un documental en inglés, e tiña a narración desta persoa cega, na que mentre o espectador ve este plano, a persoa cega dicía, eu non sei o que teño no meu xardín porque non vexo nada. Vale, non había problema. O espectador original podía escoitar iso, ler este cartel, rirse ou non rirse, atopar ese contrapunto. Non hai problema. Eu nunca pensei, cando fixen esta película, en que pasaría cando todo o espectador non inglés, é dicir, espectador español, por exemplo, teña que ver esta versión. Eu teño que subtitulala, pero teño que subtitular dúas cousas. O cartel, como vedes aquí en mayúsculas arriba, e abaixo o que está dicindo esa persoa. Entón me queda un plano moi feo e ademais prácticamente non procesable, porque non dá tempo a ler todo isto. Entón, cantos directores, cando están facendo películas, se decatan de que un plano como este, que así é totalmente lexible, se pode ver, en todas as versións traducidas vai ser imposible de procesar. Entón, que pasa? Pois habría que establecer unha regra que é, pois cada vez que teñes algo que amosar para ler en pantalla máis unha narración, cando teñas que subtitular iso, tes un problema. Entón, ou moves o audio, ou o pensas, ou deixas máis tempo, varías un pouquiño a montaxe, pero ese tipo de cousas normalmente non se teñen en conta, porque un está centrado na versión original da súa película. Amosovos un exemplo. Bueno, por suposto, cada vez que teñades que identificar unha persoa nun documental como este, obrigades a xente a ler os subtítulos. Se está falando máis a identificación, máis o nome. Estades a dar tempo para que se vexa a imaxe? Estades a dar tempo para que se lea todo? Todo isto hai que falalo. Por eso non é un proceso é un proceso de colaboración, non? A vos somos un exemplo, a ver se son capaz, vamos a ver. Neste caso, temos o exemplo dun presentador da BBC que no momento no que os presentadores falan e lle dan paso a él para que presente o tempo. En ese momento, antes de darlle paso, lle din, este home vai falarnos, vai darnos o parte do tempo, como sempre vai estar 100% correcto. E él, nese momento, levanta o dedo, como dicindolle que che dean, porque non sabía que o estaban filmando. E xusto despois mete o dedo na boca porque se decata de que acaban de pillar na BBC en directo, ¿sí? Non hai ningún problema porque isto se xa imaginademos que é unha estea de ficción, pois non hai problema, vemos como fai isto e despois vemos como disimula, vemos todo, non hai problema. Pero se isto for unha estea de ficción e a subtituláramos, non sabemos, porque temos feito esta investigación, e amosamos agora a vos, que os subtítulos son o primeiro que se leen. Entón, mentre eu estou lendo este subtítulo durante 2 segundos, que é o que me leva, perdo a imaxe, perdo o feito de que ele está levantando o seu dedo. Cando xa remato de ler o subtítulo, el ten o seu dedo na boca. Co cal, eu proceso unha imaxe na que unha persoa está facendo un xesto que agacha algo que eu non vin. O que vou é, por extrapolalo, para facelo máis xeral, se nós temos unha imaxe importante ao principio dunha escena e está subtitulado todo iso, o visual non imos coller, porque como mínimo 2 segundos vamos a estar lendo un subtítulo. E lembrade isto, os ollos teñen moita máis atracción polo texto que pola imaxe. Cando hai un texto na imaxe, os ollos van ali. Tanto que ás veces temos visto a moita xente que lee os subtítulos en xaponés a pesar de que non sexan xaponeses, que non saiban xaponés. É dicir, o texto atrae moito. Co cal, todos esos elementos visuais que aparecen ao principio dunha escena con diálogo subtitulada vanse perder. Entón, claro, vese dun xeito diferente unha película subtitulada ou non. Eu vexo este plano xeral e se non teño subtítulos vou seguindo a esta persoa que ve a esta que ve a esta, que pode que sexa o centro, ¿sí? O máis importante, pero pode incluso decatarme de que alguén chega por aquí. Se eu subtitulo, canto vou poder procesar? Eu estou aquí 2 segundos, 1 segundo e medio,
pois xa non, seguramente xa non vou poder chegar a ver esta persoa que chega pola esquerda. Impórtame que aos espectadores das versións subtituladas vexan esta persoa, sí ou non? Teño que telo en conta, porque non é o mesmo subtitular para un plano tan ocupado como este que para un plano no que hai somente unha persoa. Entón, todo isto hai que falalo. Non se subtitula poñendo simplemente texto en pantalla. Se ten en conta que imaxe hai, como se ve esa imaxe, que nos perdemos por subtitular, ¿sí? Poñovos o último exemplo, no que intentei ilustrarlo todo, poñéndovos os ollos das persoas que ven unha mesma estea con e sen subtítulos. Vou vos amosar e con isto damos paso de ONS. A ver se son capaz de compartir a pantalla de novo. Vamos alá. Dade un segundín. Así. Vou intentar compartir iso. A ver. Vamos alá. A ver se podes ver. Un segundo, por favor. Estou case aí. Isto creo que é a que mellor o ilustra. Vamos a verla. Aquí, a ver. Podedes ver este vídeo? Vale. Por poñervos en contexto, o punto amarelo, o laranxa, son 15 persoas que ven a película sen subtítulos. O punto azul son as persoas que a ven con subtítulos. Os amoso simplemente unha esteíña, que é esta. Temos aquí o protagonista e temos aquí esta estea. From there I was taken across to St George's and the guy said, look, o facer esta película, o que fixen foi meter este plano aquí, metín un plano rápido do bastón, non? Que pasa? Que o meter este plano rápido de un par de segundos o puxen mentres a persoa se estaba falando. E aquí o problema é que a xente con subtítulos non ve este plano en absoluto. Fixadevos no punto azul, cando cambio todo. Vamos a ver. And the guy said, look, ever so sorry, he said, but you've gone blind in your right eye, he said. And they were worried about... Non sei se viu, pero o que amosa isto é que mentres a xente que está vendo a película en subtítulos puido ver a imaxe o central e explorar os lados, a xente que está vendo a película subtitulada, na imaxe xeral, sí, máis ou menos, pero na outra simplemente puderon ler os subtítulos, non puderon subir a imaxe. Entón, aí empecé a acatarme de que estaban perdendo algo importante. Logo, fixen iso durante toda a película, este estudio durante toda a peli, e había un 20% de planos que simplemente a imaxe non se estaba a ver por parte da xente que leía os subtítulos. Por que? Pois que estaban montados deste xeito. A mí ninguén me dixera nada disto, claro, pero chega un momento en que, a pesar de ser a mesma película, se está a ver dun xeito tan diferente que chega a ser unha película diferente, casi. Entón, aquí para o meu rollo xa, pero como podemos evitar esta distancia entre as versións? Na miña opinión, cunha colaboración, falando con Zarauza e dicindo, mira, non somente imos a titular plano a plano, aquí temos unha serie de problemas, pois hai unha estea final na que se di algo que de repente se di moi rápido, eu baixo a ler o subtítulo e igual me perdo algo máis, que cores lle poñemos, por exemplo, se son para sordos, como se identifican as persoaxes, pois que cores lle poñemos os subtítulos e demais. Entón, en colaboración se perde moito menos. E para min eu falo de que para min é case sentido común, é dicir, do mesmo xeito que ti non lle darías a película a un montador e dirías, veña, boa sorte, monta, e xa vamos a eso, ao final eu non digo nada, estás en riba dese proceso, pois creo que aquí tamén, porque senón a peli vai falar dun xeito diferente e vai case ser diferente. Disculpa de todo o rollo, Zarauza. Bueno, pois moitas gracias a Pablo e, bueno, agora un pouco Alfonso vai a entrar Sí. na acción práctica de como se aplicou isto a ONS, non, Alfonso? Sí, temos tres secuencias da peli. Que tamén temos que decir que estamos vendo unhas secuencias que... Sí, son totalmente... A primeira vez que se ven, bueno, a primeira non, porque vironse noutro sitio, pero son inéditas, así que hai que decir tamén que o venres en Fillos de Cans vai estar Alfonso pois avanzando, falando máis en concreto da película, non tanto como no proceso este de subtitulado, non? Sí. Bueno, temos posibilidade de ver eses clips, porque estos son tres clips, tres secuencias da peli con
tres modelos de posibles subtitulados. O primeiro que imos ver, evidentemente, decatámonos enseguida de que non valía para a película pola propia atmósfera do filme, pola propia estética do filme, pola propia... non era adecuado, pero sí dá unha idea da cantidad de posibilidades creativas que pode ter o propio subtitulado. Ábrese como un mundo en sí mesmo. Entón, imos vela... sí, é esta. Imos vela para que vexades que aínda sendo fallido, pero a posibilidades que ten. Isto encaixaría máis igual nunha comedia ou noutro tipo de filme, pero é moi interesante. Entón, imos velo. Alfonso, cale esta? Ayuda, playa ou pregunta? A da praia. Vale. Queres comentar algo, Alfonso? Bueno, sí, comenta a ti mellor. Empezo eu dicindo, evidentemente non encaixa no estilo do filme, pero dá unha idea das posibilidades creativas que poden ter os subtítulos, que varían en tamaño, claro, según este berrando ou non, en cor, en forma, en moitísimas cousas. Pero unha cousa, claro, así como en subtítulos na película, parece sorprendente, non? Non son vale, así. É un ensayo. Isto é un experimento que logo fomos por outro camiño diferente. Vale. Podes decir algo ti si queres, Pablo? Sí, non acabo de oír ben. Perdona, decídeme. No, estaba falando Alfonso de que isto foi un primeiro experimento e que logo iades explicar o camiño que collestes. Aquí hai unha cousa que está xogando con moitas cosas a vez, porque está xogando co tipo de letra, coa posición, co tipo de aparición en pantalla, non? A animación dos subtítulos, son moitas cousas. Entón, isto era como decir, mira, dende o máis estrambótico ao máis contido, por así decirlo, non? Sabíamos que este non era o ton da película, porque ao final é iso, é o ton. A idea é, se pode facer que os subtítulos te digan algo máis, que sexan algo máis que o contido que teñen, entón que contribúan un pouco a algo máis no proceso visual da peli, que non sean simplemente letras na pantalla. Entón, este non era o ton que buscábamos en absoluto, pero era para mostrar un pouco por onde se pode ir, ¿sí? Dun xeito exagerado. O que sí hai unha cousa que se solamente xogas, por exemplo, co desplazamento do subtítulo, o que faz é que hai que plantexarse ata que punto estamos perdendo tempo mirando aquí abaixo. É dicir, eu non digo que os subtítulos teñan que estar todos desplazados, pero moitas veces o que vemos é que pasamos tanto tempo aquí abaixo que se perdemos moitas cosas arriba. Entón, canto menos perdemos se os subtítulos de repente aparecen nun lugar un poquinho menos cara abaixo, non? Entón, este era o primeiro clip. Non sei se queres que amose o da conversa, Alfonso. Eu penso que o da praia agora, que o da praia. Vale, dá un segundo. Ensayo e erro. Sí, me gusta. ¿Sabes qué es? Una flor. Una flor namoradeira. Aquí hay una tradición que dice que si metes una de estas en el bolsillo de la persona a la que amas sin que se dé cuenta, se acabará enamorando de ti. Toma. Te queda muy bien el vestido. Te lo regalo.
No. Sí. Te queda mejor a ti. Alfonso, queres decir algo? Sí, empezou e logo continúas ti, vale? Perfecto. Bueno, isto é moito máis achegado ao espírito da peli, pero tampouco nos pareceu correcto, pero sí era moito máis cerca do que buscábamos. Ten unha característica que diferenciar por cores os diálogos dos diferentes personaxes, ainda que hai variación onde aparecen os pero máis ou menos hai unha fidelidade. Hai tamén unha característica moi curiosa neste filme que está rodado todo con plano secuencia. Entón, eso de alguna maneira complejiza e ao mesmo tempo singulariza bastante a maneira de meter os créditos. Non hai planos contra planos, é todo plano secuencia. Entón, bueno, de alguna maneira hai que adaptalo a este tipo de filme. Cada filme e cada secuencia hai que buscalo de unha maneira determinada. Entón, agora se queres ti, Pablo, ti. Sí, mira, respecto aos cores, as cores hai unha cousa interesante que as cores hai que diferenciar, as cores solamente son para subtítulos para xordos, non serían para subtítulos de traducción, non? A non ser que queramos facer as dúas cousas a vez, traducir o inglés e para xordos tamén, non? Tamén se pode. E as cores van normalmente por orde de importancia, é dicir, cada cor, a persoa xorda visualmente recibe moitísima información, moita, é capaz de absorber moita información. Entón, perdón que paro unha cosiña aquí, entón o que soben facer é, eles entenden que o amarelo é o personaxe máis importante, o branco é o segundo máis importante da película, e logo veñen 3 cores máis, que son secundarios. Entón, as cores que elixamos non somente diferencian as persoas, senón que lle dan esa información á persoa sorda de quen é importante na película. E todo iso hai que xogar moito con eso. Eu non quero, sen facer ningún spoiler, por suposto, pero na película de Ons hai unha cuestión importante respecto a que persoaxe máis importante, que persoaxe se revela máis importante cara a final, verdade, Zarauza? Isto creo que é importante na película. Sí, algo que falamos bastante porque é unha película complexa nese sentido, de que non ten unha definición moi evidente de quen é. Hai como un protagonista bastante evidente que pode ser Melania, pero sí, o personaxe de Morris ou o personaxe de Anael Snoek, ou hai personaxes que van adquirindo unha importancia moi... Hai 5 ou 6 personaxes que non saberías decir exactamente quen é o máis importante, o segundo, o terceiro, o cuarto ou o quinto. É un pouco subjetivo de alguna maneira. E algo importante aí é que esa decisión non creo que teña que tomar eu como subtitulador, teño que falala con Alfonso. Fixadevos na película de Hitchcock de Psicosis, na que unha persoa que tivo que subtitular para xordos para a televisión británica que traballaba comigo me dixo, vale, como sabedes, a protagonista morre aos 40 minutos, e isto é o kit da cuestión da peli, é dicir, te quedas ali tirado nesa casa sen ninguén con quen estar, porque esa protagonista morreu, xa non é a protagonista. A mí me decía este subtitulador, lle dou a cor máis importante ou lle dou unha secundaria? Claro, me decía, lle dou a cor máis importante porque é a protagonista, pero logo me quedo sen esa cor xa, que é a máis lexible. Ou lle dou unha cor secundaria. Ao final, ele optou por darlle unha cor secundaria, o cal foi un erro, porque ao darlle esa cor secundaria, moitísima xente se queixouse dicindo, dende o principio, o primeiro minuto, cando vin que esa protagonista tiña a cor vermella, me decatei de que esa persoa ou morría ou marchaba da película, marchaba da historia. Entón, fixemos o spoiler sen querer que Hitchcock quería evitar. Entón, as cores transmiten moita información sobre a trama, sobre o que vai pasar. Hai que ter cuidado de non dar máis información da que o director quere dar. E para iso, temos que falar cos directores, directoras e facelo en colaboración. Esa é un poquinho o que sacamos de aquí. E logo temos un clip máis, non sei se queres Zarauza que amose. Sí, simplemente decir que este é o máis achegado o camiño final da peli. Creo que ten o veremos e falaremos despois de velo, pero creo que ten un acerto moi importante que se adecúa moi ben o tipo de planos secuencias estáticos que leva toda a peli adiante. Entón, vamos a velo. É brutal, non che parece? Podoche facer unha pregunta? Unha pregunta, claro. Sentiste atraído por ela?
Morela, de quen falas? Xa sabes de quen falo. Non sei. De Isabel. A tua cuñada. Mariña, pódese saber que che pasa? Pois yo ten moi unido a ela e moi distante de min. Unido a Isabel. Lévome ben con ela, nada máis. Molestache que o pregunte? Pois sí, a verdade molesta un pouco. Xa sei que é ridículo. Que non sentes nada por ela nin ela por ti, pero... Non sei. Non quería quedar coa dúbida dentro. Como cando foi o accidente. Diches de tanto que nunca me atreví a preguntalo. Preguntar o que? Que facías con Cris no coche aquela madrugada? Preferiría non falar do tema. Durante estes meses respetei o teu tempo de recuperación, pero... Agora que vexo que estás mellor, son eu a que necesitas saber. Que queres saber? Se te eches algo con ela. Queríala. Bueno, pois aquí vemos que se adapta moi ben o lugar que ocupa o actor na posta en escena, que non é nada efectista, entón encaixa moito mellor co espírito do filme, ten algo revolucionario, porque non estamos afeitos, nos resulta raro ao principio, que pasa que unha vez que entras nese código xa te habitúas, porque estamos afeitos a ver os subtítulos sempre na parte de abaixo, e de repente a primeira vez que te salta aí no medio do plano dis, pero eso fai que ti estés centrado vendo o plano, non tes que desviar a visión cara a ningún lugar, estás dentro do plano da película, do importante da película. Non sei que pensas ti, Pablo. Eu creo que aí das no clavo, é dicir, vamos a ver, aquí un efecto de hábito, de hábito que temos de pasado, de que os subtítulos van abaixo, pero bueno, eso vai cambiando tamén porque cada vez hai máis texto en pantalla, é dicir, noutras películas, pero tipo Sherlock e demais, vamos vendo un texto nas películas originais, e outra cousa máis, Alfonso, que noutro tipo de películas, pero en moitas hoxe en día, nas que hai que amosar o contacto por WhatsApp ou por teléfono e demais, ou faz primeiros planos dos teléfonos cada vez, ou empezas a ter que amosar ese texto, e os directores nas súas versións originais o amosan en diferentes lugares da pantalla. Entón a xente xa está máis afeita a iso. Pero sí que hai que habituarse. Nunha película como esta habría que habituarse. Pero, na miña opinión, se das cotón, o faz contido, neste caso eu non estou totalmente de acordo con estes subtítulos, a mí me parece que están ben, que ao principio está ben, a idea está ben, pero logo, por exemplo, pues, se poden conter un poquinho máis, eu somente lle daría o non estándar sería solamente a posición, nada máis, non lle daría máis efectos e ao final ese a queres a ela non lle daría ese efeito tan marcado, senón simplemente o que faría aí é o subtítulo se queda aí e en vez de marchar pum, como marcha normalmente, porque os subtítulos sempre marchan así, de todo a nada, simplemente lle das un fade de un segundín, pero sen efectos máis, un fade de un segundín, e eso ten un efecto moi grande, porque ao final o que estás facendo, e o dixo alguén por aquí agora que escoitei, ti estás unha vez que te afas a isto, o que estás pasando máis tempo con eles. E esta escena, as inflexións da voz son moi importantes, pero as súas miradas son moi importantes. As caídas de ollos e demais. E iso se perde se estás abaixo, eso seguro. Sabemos matemáticamente que eso é certo. Mentres que estás arriba con eles, xa é outra cousa. Estás moito máis. E ademais hai unha para min, hai un tema de intimidade. É dicir,
moitas destas escenas noutras películas o que fixemos foi poñer as subtítulos entre eles se é unha escena íntima. Estamos potenciando esa intimidade cos subtítulos entre eles, eu creo. Entón, son unha serie de factores nos que, ao final, os subtítulos, digamos que son un elemento máis tamén a nivel visual case da película e contribúe un poquinho tamén. Esa é un pouco a miña visión ao respecto. Vamos a abrir ahora un turno de preguntas. Se non ten que decir algo, Alfonso. Ese non lo tocamos. Sí. Pregunta, Isabel. Sí. Aí está. Agora sí. Sí. Vale. Bueno, darbola a noraboa aos dous por vos terdes atopado, a Pablo por facernos ver onde creíamos que o sabíamos todo, pois non sabemos absolutamente nada. Como espectadora, para min nesta escena en concreto pareceume por máis que non é o habitual e non estamos afeitos, si estamos afeitos a algo diario que está moi introducido na nosa vida, que é ler dunha pantalla móvil o WhatsApp. O WhatsApp forma parte das nosas vidas e aí así é como lemos normalmente no noso día a día a nosa correspondencia co resto do mundo. Co cal non me pareceu alleo. Si me pareceu no plano secuencia da praia aquela probatina que fixechedes con animación de subtítulos, de sub non, senón de títulos en pantalla, si que era chocante, ou xogar cas cores tamén me chocou, como espectadora sempre, non? Pero sí que é certo que, como ti ben apuntabas, Alfonso, o mellor era máis propio para unha comedia, ou, bueno, en definitiva, que neste caso non era o mellor tan pertinente, fixechedes prova error. O que me pregunto eu é, obviamente, o traballo de Pablo pola técnica que ten eríxese nun compañeiro ou un colaborador necesario no proceso de elaborar un storyboard dunha película. Eu entendo, polo que vos fun escoitando, vos ti conflues con el a posteriori de ter rodado, non? Claro, isto é un proceso, unha vez que tes a peli xa rematada é cando empezas a... Claro, pero a pregunta é esta. Ti, como director da película, se tiveras coñecido este proceso todo, ti modificarías a metraxe de algunha secuencia ou, en definitiva, modificarías algo sabendo isto a toro pasado? Pregunto. Non, eu creo que nunca debes modificar o filme en función dos subtítulos, pero sí é verdade que unha vez que tes o filme feito, que o tío faz con plena liberdade, coa coherencia que ti marcas no discurso do filme, logo hai un traballo, secuencia por secuencia, de adaptar eses subtítulos ao discurso da peli, non ao revés, non a peli ao discurso dos subtítulos. Pero sí é moi importante adaptar os subtítulos ao discurso da peli e facer que en lugar de ser un elemento completamente alleo no que non intervén para nada o director, sexa todo o contrario, un elemento creativo máis en cada secuencia, hai que estudiar en que sitio van os créditos, de que forma, de que... Entón penso que é un traballo máis que faz man con Pablo, pero que é un traballo máis que non podes deixar de lado. Desde logo, isto abriu-nos moitísimos ollos porque cando veo o título, non, da mesa, pensas que che van falar, bueno, eu son en orixe traductora, entón pensei que tal vez ao mellor falarían das peculiares traduccións que se fan de pelis que sempre ferves no cinema cando estás vendo as pelis, porque o equivalente cultural do que estás lendo non é ese, non? Entón, que ás veces os traductores dice que é traditore, non? Pero ás veces porque fan unha versión demasiado libre, traditore nese sentido, ou ás veces porque son demasiado exhaustivos na literalidade. Entón, pensei que viñamos ver unha cousa desas e non unha técnica por descubrir, así que vos felicito pola sensibilidade e porque confluirades, porque abre un mundo, non? Grazas. O todo o mérito disto é de Pablo, evidentemente, que o que sabe do asunto, o mérito meu simplemente é ser consciente do ambicioso que é isto, pero o mérito é todo de Pablo, bueno,
e do Festival de Cannes de Alfonso por unirnos. Que se conoceron aquí nun coloquio, que eso é importante, para eso sirve. Non sei se podo comentar unha cousiña do que se preguntou aí. Sí, comenta, sí. Sí, moi interesante a pregunta. Eu tamén estou de acordo, vamos a ver, cando comenzamos a preparar este modelo, logo fomos exportándolo por o mundo, non? Entón, unhas cousas que fixemos fun ás oficinas de Netflix en Hollywood, e lles fixen a charla e todo iso, e logo formamos a xente ali, porque Netflix ahora sí que está empezando a poñer, por exemplo, directores creativos de traducción, ou directores creativos de accesibilidade, que son a ponte que traballa co director. Entón, todo isto, e nos preguntaban, vale, e no o que les chaman o workflow, non? O fluxo de traballo e tal, onde o poñemos todo isto? Eu sempre empecé, bueno, hombre, pues a mellor en preproducción se pode facer algo. Eu entendo que ao final, eu acabo de acabar de rematar un documental agora sobre o historiador Ian Gibson, e eu mesmo que propoño este modelo dende hai tanto tempo, me vin que ao final, entre as presas de facelo todo, ata postproducción non empecé. Pero sí hai unha serie de cousas, eu non creo que haxa que cambiar a película polos subtítulos. Só creo que hai unha serie de cousas nas que se a miña escena, tal e como está, non vai ser vista, ese plano non vai ser visto, entón eu sí que me plantexaría algo, porque senón sí que estou case discriminando a audiencia non original, que é tan importante ou máis mayoritaria que a outra, non? Entón, o que digo, por exemplo, é ás veces plantexate cousas e dis, ui, pois isto o teño tal cual así, e teño este cartel, teño esta narración, pois non se vai procesar, esta imaxe non se vai ver. Entón, aí sí que eu me plantexo que a montaxe poida ter unha... non? Ou, por exemplo, se podo compartir pantalla agora, e vos amoso este, creo que está aquí, non sei se vedes este plano. Vedes este plano? De un, sí? De Ian Gibson, o vedes? Vale, eu cando estaba filmando este plano, que ele está falando aí, eu xa sabía que os meus subtítulos eu non os quería baixo, eu quería os subtítulos a un lado. Entón, aí nese momento, cando dixemos, bueno, deixa un espazo na biblioteca que van a ir aí os subtítulos. Entón, eso se fixo en pre e en produción, máis que en postproducción. Xa tiñamos máis ou menos en conta. E dese xeito íamos tamén pensando moitas veces en eu vou ter aquí espacio para os meus subtítulos ou non, e demais, non cambiar, pero moitas veces, bueno, pois telo en conta, porque ao final sí que vas facendo cousas, a veces un poquinho diferente, pero eu falo dun documental aquí tamén, non peor, na miña opinión, eu non estou facendo nada que me prexudique, pero que sí que vai facilitar que a experiencia da audiencia non original sexa o máis preto posible a experiencia original. ¿Sí? Entón, isto é un pouco o que quería decir, que sí se pode ter en conta de cando en vez, sobre todo uns mínimos básicos, por así dicilo. máis que nada era iso. E respecto ao outro que comentabas, todo o tema do que se soe falar da traducción, que como se traduce, o que se perde, o tema de que nun subtítulo hai que reducir, entón se perden certas características, todo iso tamén o comentamos. Iso tamén é parte da nosa discusión cos directores. O que pasa é que aquí estamos, digamos, centrándonos un pouco no menos estándar para que vos decatedes de que en realidad o que temos é cos subtítulos unha cousa é o paso inicial, que é falar co director, cos directores, coas directoras e colaborar, eso é o principal. Se eso logo leva a un subtítulo un pouco máis creativo, pois que leve. E se leva a ese creativo, que facemos, non sei, lle damos unha caixa de ferramentas ao director e decimos, mira, estas son as posibilidades. Queres escoller algunha destas? Sí ou non? Van coa peli? Sí ou non? E se van, e se non, non. Pero hai que usar todas as posibilidades. Son moitísimas, claro, son moitas. Bueno, gracias, Pablo. Bueno, tamén eu quixen convidar, insistinlle que viñera a Valentín García, que é o secretario xeral de Política Lingüística, porque creo que aquí hai unha vía de futuro para explorar nas linguas, na accesibilidade e sobre todo nunha lingua como o galego. Eu non sei, Valentín, a ti que che pareceu? Pois a verdade é que estou cunha sensación sumamente agradable, non? Que a sensación disto de que acabas de descubrir unha técnica, como dicía Isa, que se ve que percibo, intúo, que ven para quedarse, non? Porque a verdade é algo moi distinto ao modelo que habitualmente temos de subtítulos, non? Podes pegar un poquinho máis o micrófono? Sí, mira, aquí estaba dicindo que teño unha sensación moi boa de ter descoberto agora pois unha técnica que intúo que vai quedar, porque presta moitas vantaxes sobre os subtítulos tradicionais que coñecemos situados na pantalla, non? Eu engadiría aínda como lingüista, non? Un atractivo máis a esta técnica, que é que rompe co tedio da lectura sempre no mesmo lugar, é dicir, o proceso de lectura
sempre sabemos que exixe un esforzo, non? Sexa na pantalla, ou sexa no libro, ou sexa en calquera placa. O feito de ir desplazando os subtítulos, pois, ao meu modo de ver, é un atractivo máis. E logo xa, como responsable público que me toca moitas veces financiar o subtitulado da película, xa vos imaginades a pregunta tamén que vou facer. Ata que punto incrementa o custo dos subtítulos implementar esta técnica? Se supoño que Pablo, que vexo que o tes todo moi estudado e que nos deche xa unhas porcentaxes moi precisas sobre o seu emprego e funcionamento, ata que punto nos vai costar máis subtitular así, se é que ten un custo engadido, que supoño que sí, porque evidentemente hai un traballo de técnicos, sexa na pre ou na postproducción, para poder situar os subtítulos no lugar adecuado. Vale. Resposto entón, sí? Sí, Pablo. Digo eu, non sei, ou Afonso, vale. Non sei. Un par de cousas, entón. Estou compartindo pantalla, creo, de novo. Para mostraros un poquinho, solamente. Ai, perdón, disculpade, que estou intentando chegar a... Dade un segundo. A ver se podo ilustrar unha das cousas que dicíamos. Estou intentando chegar aí onde teño que chegar. Vale, aquí. Vedes esta imaxe con moitos puntos, verdade? Sí, sí, sí. Vale, aquí vedes como se procesa. Eu proceso caras porque non teño subtítulos. Esta é a viaxe o que forzamos facer a xente. Aquí abaixo. E se integramos o subtítulo, co integramos como na peli de Zarauza, sí que se explora máis. Entón, ao final, achegamos esas dúas experiencias, a original e non original. Isto que intentamos facer. Entón, isto é un pouco o que intentamos vender, non? E decimos, bueno, pues se pode chegar a isto. E ademais, gracias a isto, se pode perder moito menos. Canto máis custa isto? Vamos a ver. Son dous pasos diferentes. Un é, traballamos en colaboración sí ou non. É dicir, seguimos marxinando, seguimos apartando a traducción e a accesibilidade do proceso ou a integramos. Eso non significa que vayamos a ser creativos nos subtitulados. Significa que colaboramos. Entón, para empezar, Zarauza me dixo, vamos a facelo xuntos. Eu lle dixen, bueno, ou el me dixo, interésame todo isto que faz, faría de subtítulos. Eu lle dixen, sí, se non te importa que falemos, que te poida preguntar cousas. Entón, eso non custa moito máis. Sobre todo porque os subtítulos son moi baratos, é dicir, subtitular unha película, o subtitulador igual está cobrando, os subtituladores están cobrando igual tan baixo como 250 euros por subtitular unha película. Eso é pouquísimo. Se considerades que a traducción da película, a versión traducida, depende en gran medida dos subtítulos. 250 euros é moi pouquiño. Entón, pode chegar a ser 400, 350, 400, porque o fagamos en colaboración. É un proceso bastante máis enriquecedor para os dous e, ademais, o director e a directora saen coa idea de que sei o que está dicindo a miña película na versión traducida e o accesible. Entón, é un prezo aínda moi asequible, na miña opinión. Se queres subtítulos creativos, eso xa é outra cousa, porque habría que falar ata que punto, como de creativos os queres. Eu, por exemplo, na miña película, lle paguei a unha subtituladora, o sea, tive un subtitulador que fixo, de feito, unha subtituladora que fixo subtítulos normais, a súa traducción, subtítulos normais e xa está, e a outra colleu iso, era alemana, ela non sabía o idioma, colleu iso e buscou a creatividade. Entón, o que non fixemos moita cousa, o que fixemos foi o que sei antes, desplazar un poquinho e poñer un fondo cunha cor que o fai máis lexible, un fondo, non as letras, é que un fondo que colle a cor dominante do plano. Entón crea unha especie de integración neses subtítulos. Nin sequera se decata moito ao espectador, pero sí que dá unha idea de harmonicidade. A esa persoa, non sei se lle paguei, pois que tivo que facer, claro, un a un os subtítulos, é algo máis artesanal, pois igual 1.000 euros, 1.500 euros, por darvos unhas cifras. Que pasa? Que igual, se estamos deixando que o subtitulado de accesibilidade se faga ao final, cando xa non hai cartos, por así dicilo, entón, claro, todo é caro. Pero o que nos facemos é, cando buscamos o orzamento inicial da película, metemos aí tamén traducción e accesibilidade. E outro día me escribía Xacio Baño e me decía, pois ahora para a ICA, me están pedindo xa que diga orzamento para accesibilidade para versión para sordos e para cegos, e que poña canto é, que vai facer e demais, ou alguna información. Se empezamos xa aí, home, 500, 1.000 euros, 1.500, tal, non é unha barbaridade, non sei, Zarauza, igual me estás dicindo que sí que me dis ao mellor que é moito dependendo da... O ves exagerado, é dicir, eu estou falando de 400 por un subtitulado colaborativo, de 1.000 e pico porque sexa creativo. Zarauza, tío ves como un demasiado, non? Asumible, non? Non, eso non é nada, no orzamento dun filme medio galego pode costar do orden de
entre 400.000 e 800.000 euros. Es que 1.000 euros volvemos non é nada. ás cifras que falábamos, ¿no? Un 0,1%, un non sei que, o sea, estamos falando de que se lle paga tanto a corrección de core e todas estas cosas que son moi importantes, pero se isto non o tratas ben, a tua unha película vai cantidade dicir outra pequena, cousa, pero a xente se ríe en outro momento e ve outra imaxe. Entón, o vello debate sempre era que, non rompe claro, banco. o que di Alfonso, que casi nunca se prevía no orzamento inicial da película, por iso despois se necesita axudas a implementar ao final o crédito, ¿no? O Non ideal acabo de é oír que esa forme parte, parte perdón, do non sei se orzamento do podes propio filme pegar un pouco máis desde o o micro, principio. lo sinto, Bueno, hai algunha última pregunta? Sí. Non sei se me agora escoito máis te oiches. Sí, mira, no, quería facer unha pregunta aproveitando que estades todos aquí e que é pertinente, xa que ti, Pablo, falaches de Netflix. É interesante para Zarauza porque fai pelis en galego, é interesante para o responsable de política lingüística posto que o galego é o que trata de visibilizar, é interesante para Pato como director do Festival de Cine de Cannes porque é desde Galicia, desde onde se fai este festival. A cantos pasos estamos de que o galego sexa considerado idioma incluído nas... Ata onde saibas ti, Pablo? Porque non sei se o sabemos alguén aquí, pero que o galego sexa incluído como lingua a que traducir pelis de Netflix, pelis ou contidos de Netflix. Vale. Quero dicir, porque ti igual tes aí máis liña directa para saber en que punto nos atopamos agora mesmo con respecto a iso. Aquí o comento que sei, vale? Nós tivemos moitas reunións nun proxectos de investigación que estamos coa catedrática Margarita Ledo da Universidade de Santiago, que é de comunicación audiovisual, que ahora está metendo neste mundo de accesibilidade e linguas minoritarias. Entón, tivemos reunións con Valentín, xa non sei o apelido, que é encargado de política lingüística, se non entendo mal, non? Pero que non o ve, Pablo, perdón? Explica yo. Pablo, quen che estaba falando antes é xusto Valentín García, o secretario xeral de Política Lingüística, que está aquí. Ah, perfecto, sinto. Menos mal que non falaches mal del. No, eu non falo mal, o sea, que non teño problema. O mellor é non falar mal de ninguén, porque ahora mesmo os iba a decir que a miña experiencia deste coloquio é moi boa, é parcial. Eu non vexo e escoito máis ou menos. Claro, e quen está falando antes, quen che está preguntando agora é Isabel Blanco, actriz. Vale, sigo o... Sigue. Sí, nós o que plantexamos, estamos a piques de acabar, é o seguinte, digamos que fomentar e relanzar a idea de accesibilidade en Galicia mediante un plan que temos, que é un selo de calidade, que inclúe isto está feito polo noso grupo de investigación en colaboración con Margarita, a primeira guía de subtitulado ao galego. Entón, a guía xa está acabada, é unha guía de subtitulado ao galego, pois para sordos, pero tamén o galego en xeral, porque se consume por moita xente que quera lelo, e o que propoñemos é un plan no que, se é posible, pois se fomente que as películas, cando se produzan películas en Galiza, que teñan que estar subtituladas ao galego, seguindo esta guía, que sigue todos estes principios que estamos dicindo. A parte creativa é se queres o pas. Pero sí que poñemos como máis ou menos condición que haxa un acceso aos directores para que se poida facer un pouco en colaboración. Entón, sería a primeira, en realidade, de non ter nada, porque isto xa existe en outros lugares, de non ter nada, pasaríamos a ter unha guía que sería totalmente innovadora e pioneira, porque fomentaría este modelo máis integrador. Entón, faríamos ese plan, que queríamos, a guía xa era xa nun mes, pasou xa pola Real Academia Galega, e queríamos mandala á Xunta. E que ese selo inclúa ese tipo de colaboración, de xeito que ao final a película poida ter un selo de película accesible en Galicia e seguindo esa guía. E queríamos facer un plan que inclúa tamén formación, é dicir, que nós poidamos ter unha serie de cursos, cursiños, seminarios, presenciais ou online, no que podamos chegar aos creadores galegos e dicirlles este é un xeito de facer as cousas, isto que podemos, un pouco o que falamos aquí, esta é a guía, así que é como se pode facer. E logo información sobre profesionais que se poden acceder para facer isto. Nos pensamos que un xeito de darlle moita máis forza ao galego
porque a accesibilidade, ademais, é un xeito de chegar non somente a persoas sordas. Sabemos que o 80% dos contidos de Facebook agora mesmo se ven con subtítulos, e non precisamente por persoas sordas, senón xente que está vendo pues, nun autobús ou nun non sei que, e agora que chega o Xacobeo e demais, que vai haber vídeos, os subtítulos en galegos teñen que estar aí, porque a xente, insisto, que moitas veces está en condicións de velo nun lugar con ruido no que acceden mediante os subtítulos. Entón chegamos a 80% da xente. Co cal, esta guía, máis o plan, é o que queremos facer, pois, a chegarnos a xunta e dicir, mira, este é o paquete que temos aquí, e a partir de aí, pois, outra vez voltar ás plataformas, a Filmin, a Netflix, e demais, e dicir, que é o que necesitamos? Porque aí hai unha inversión. Valentín creo que o dixera, se non fora el, fora alguén máis da xunta, que o dixera nunha reunión que tivemos. Hai unha inversión que hai que facer tamén para que eso se teña en conta, non? Como se fixo en Cataluña, por exemplo, porque se sabedes, en Filmin sempre hai eses subtítulos en catalán e non en outros idiomas. Pero eu creo que primeiro está ese plan que decíamos da guía, de chegar aos creadores, de que teña ese selo de calidade, e logo dar os seguintes pasos. Isto é un pouco o plan que temos. Non sei se queredes explicar algo ou intentaré escoitar agora. Graciñas. Bueno, eu simplemente para postillar un pouco o que está dicindo Pablo, creo que estamos nun momento igual. Estamos nun momento maravilloso. Por primeira vez temos un filme galego, feito en galego, que está viaxando polo mundo inteiro, que está prestixiado, que está indo a aproveitar esa potencialidade de ver o noso idioma en infinitos lugares do mundo. Por exemplo, un filme como a película Costa da Morte de Lois Patiño foi a 176 festivais de todo o mundo, en universidades como Harvard, nos lugares máis. Ás veces os políticos se gastan cartos en poñer un cartaz no aeroporto de Heathrow falando da Costa da Morte ao lado de 5.000 cartaces máis que non se ven, non destacan. Unha película como Costa da Morte costou 6.000 euros nas axudas da Xunta de Galicia. O que quero decir é que temos aí un tesouro que a nosa lingua que pode ser potencializada, pode ser prestixiada, estamos nun momento único, que temos xente como Pablo, temos unhas institucións, temos Vocine, temos, bueno, creo que é un momento de facer unha unión e por traspasar moitas barreiras que hasta agora estaban aí. Bueno, aproveitando que está aquí o secretario xeral, pois moitas gracias por vir e era o que quería decir. Valentín, sei que sempre receptivo a todo isto, que tamén, por certo, este coloquio se está retransmitindo en streaming, pois, gracias aos proxectos culturais do Fondo do Xacobeo e gracias un pouco tamén ao impulso que lle deu Valentín García. Sí. Bueno, máis nada, simplemente agradecer a todos e a todas que estiverades aquí. Solo quero engadir unha cousa que tamén dixen onte na presentación da exposición de Rubén de Marina do Círculo, que onte descubrimos que esa exposición pois vai a ir o seguinte mes ao Círculo de Bellas Artes de Madrid e está agora no Festival de Cannes. Entonces, e a próxima mañán hai dúas películas que son casi a mitad da programación do Made in Spain do Festival de San Sebastián, que son La Isla das Mentiras e Arima, e que non xa tiñamos programadas moito antes, e o que quero dicir é que temos que ser conscientes da programación que ten o Festival de Cannes, temos que ser conscientes e darlle valor ás cousas, e con isto quero dicir que ahora mismo aquí pois hai un señor que acaba de falar aí, que é Pablo Romero Fresco, que eu non sei se vistes Entre Dentes, que o dixo tal, pero este señor é o que vai a formar os subtituladores de Netflix a Los Ángeles, que vai a explicar esta metodoloxía ali, un rapaz de aí que vive en Nigrán, que vai ali a Los Ángeles, e este señor, que é Alfonso Zarauza, que falamos moito dos titulados, pero pouco da película, son un dos privilexiados que puido ver xa a película, e eu creo que esa película nos vai dar moitas alegrías ao cine galego, que é unha película moi diferente ás anteriores das que fixo Alfonso, e que a temos que seguir moi de cerca. Por certo, este venres en Fillos de Cans vai estar acompañado Alfonso presentando ese avance da peli con Melania Cruz, a que veíamos aí, e agradezolle moito a Alfonso non só a diferencia de estar aquí, sino algo que é casi unha maxia de Cans, que é ver eses fragmentos inéditos asociados aos subtítulos. Entonces, agradezoche moito que estades aquí, e creo que vamos a despediros cun aplauso.
Bueno, moitas gracias, Pablo. Hasta logo, graciñas, un placer, enhorabuena, Alfonso, pola película.